Os técnicos en coidados auxiliares de enfermería están fartos do sistema de contratación temporal da Consellería de Política Social. Os traballadores consideran medieval un modelo de contratación onde os traballadores non poden escoller entre contratos a tempo parcial ou completo. Porque mezclan en todo tipo de contratos. Contratos de longa duración, con media xornada, incluso de 2 horas. Entón, eso o que fai é que moita xente non quere ese tipo de contratos, porque evidentemente non se pode vivir con un contrato de 2 horas a xornada, e se vacían as listas. As listas valéiranse porque os traballadores póñense en suspensión. Do contrario, veríanse obrigados a aceptar contratos de 2 horas noutros puntos da provincia para non ser sancionados con 6 meses en contratacións. Eu, por exemplo, eu vivo en Ribadumia. Eu non me podo permitir unha xornada de media jornada ou 2 horas a ir a Vigo, porque eu teño que poñer cartos do meu bolsillo. E claro, cada núcleo familiar sabe a súa economía, a súa vida. Entonces, por medo a que me penalicen, si sei algo deso, collo e póñome en suspensión. Os auxiliares sinalan que aqueles compañeiros que colleron COVID foron suspendidos con 6 meses en contratación. Por iso, cargan con dureza contra o sistema de contratación da Xunta de Galicia. Encima nos periódicos poñen que as listas están baleiras porque temos medo ao COVID. Cando pasamos o COVID ao pé de cañón, sin medios, sin ningún tipo de protección, con xente collendo o COVID, traballadoras, compañeiras, todo o mundo, hai compañeiras que colleron o COVID incluso 2 veces. E que encima a Xunta diga nun medio que temos medo ao COVID xa nos indigna moito máis, moito máis. Eso sí que estamos cabreados. Para solucionar este problema, piden un sistema de contratación onde as listas se dividan en contratación a tempo parcial ou completo. O que pedimos é o seguinte moi concreto, haxa unha lista voluntaria para un traballo de xornada inteira, unha lista para xornada inferior, que para tamén voluntaria, que sabemos que hai moita xente disposta a isto. Os técnicos en coidados auxiliares de enfermería xa mandaron numerosas queixas á Consellería de Política Social e advirten que continuarán movilizándose ata que a conselleira escoita as súas demandas.